Había unha vez un neno chamado Fizz que era tan medorento que era o campión dos medos. Tiñamos medo de todo. Dos monos do zoo. Do galo da súa boa. Fiz, non teñas medo, que é reloxo. É que teño moito medo. Fiz, non hai que ter medo. Que medo, uiña. Fiz, foi a porta. Se coleccionases todos os medos que tes, serías o campeón do mundo. Hola, Fiz, hola, boa rosa. Hola a todos. Hola, que vos parece se coleccionamos medos nun baúl que me dou miña avoa? Pareceme moi boa idea. Unha pincha no cu. Uns tiburóns. Un dragón. O galo da avoa. Ai, que medo. Que medo. Dende aquel día nunca máis os medos volveron a molar a Fiz.